Avións de guerra, os caza Eurofighter do Exército do Aire, efectivos de artillería antiaérea e unha fragata están facendo exercicios de defensa entre Santiago e Noia. É o coñecido como Eagle Eye, ollo de águia, unha operación de coordinación entre os tres exércitos que implica máis de 4.000 militares. O Estado Maior da Defensa escolleu a xeografía galega por segundo ano consecutivo para facer esta operación e non é o habitual porque adoitan variar moito os emprazamentos. Las condiciones que tenemos aquí pues ayudan mucho a que se pueda hacer un ejercicio de gran calidad. O que simula estes días o Eagle Eye é unha incursión inimiga sobre as nosas augas. Desde o aviso, en menos de 8 minutos, engalan os cazas. A artillería antiaérea ven de Cartaxena, pero no exercicio participan 4.000 persoas en total, militares de diferentes lugares e emprazamentos que para este simulacro se dividiron en dous bandos. Operan con total realismo, pero case sempre mar adentro, fora do alcance da nosa vista. Iso sí, de ida e de volta, verémolos pasar.